eu diría, ningunha autocrítica. Ao contrario, ven de un triunfalismo que o que estamos vendo é que a xente está cansa de como o Partido Popular empeora as súas vidas. Por eso estamos vendo as folgas na educación, na sanidade, e é certo que estos foron 17 anos de destrucción dos servizos públicos. Temos unha sanidade, no, na que se lle recortaron 1.600 millóns de euros en atención primaria, e o gran legado do PP é que agora temos lista de espera até para ir ao médico de cabeceira, bueno, xa até para chamar, non, para que te atendan telefónicamente, e o Partido Popular non está poñendo solucións. O que está é empeorando a situación, e vémolo, por exemplo, co peche, non, dos centros de saúde os sábados pola mañá, que o único que van a facer é colapsar máis o sistema e impedir o acceso á saúde. Ou vemos pois nun sistema educativo onde hai uns problemas gravísimos nos que a mellor non se está falando o suficiente, de falta de atención aos nenos e nenas con necesidades especiais, onde o profesorado está esgotado, cansado de burocracia, e onde vemos claramente pois que o actual goberno do Partido Popular, en vez de ser parte da solución, é parte do problema.